Iso será dentro duns minutos. Imos agora, se vos parece, ata Vigo para visitar o salón de bodas que acolle o Instituto Feiral da cidade. Bernardo Montaña, contanos, bos días. Efectivamente, moi bons días, Lorena, señoras e señores, que tal? Pois eu estou exactamente en riba dunha pasarela nupcial, pero non vou ser eu quen teña a honra de desfilar por aquí, senón que serán, como saben, os máis cativos da casa. Agora mesmo están facendo probas, que Vigo Bodas 2012 trae un ano máis ata este Instituto Feiral de Vigo, todas as novidades e todas as tendencias para calquera evento social, non só comunións, senón tamén bautizos, bodas ou calquera acto. Moita atención todas esas parellas que estean o mellor a piques de dar o siquero, e tamén os familiares que queiran ir a eses eventos de punta en branco, que queiran ir niquelados, porque ao longo da mañá na revista Fin de Semana afondaremos un pouquiño máis polos máis de 90 stands que compoñen Vigo Bodas 2012 para mostrar as últimas tendencias non só en vestiario, senón tamén en restauración, maquillaxe, perruquería, imaxe, coas últimas tecnoloxías, como veremos despois, decoración, flores, vídeo, todos os detalles para que nada falle nesa data tan especial. Ao longo da mañá iremos amosando todo o que poidamos, Lorena. Os plans máis inmediatos en Vigo Bodas podedes atopar asesoramento. Lo volvemos con Bernardo Montaña. Hola de novo. Hola de novo, Lorena, que tal a todos? Falábamos antes de últimas novidades, de últimas tendencias. Eu non sei que lles parece chegar ao altar ou onde sexa o día da súa boda así, vexan, en helicóptero. Debido aos tempos que corren, non sei se será unha opción moi asequible. Jorge Ferreira, moi bons días. Hola, buenos días. Jorge, vostede é organizador deste Salón Vigo Bodas 2012, un ano máis. Obxectivo último, organizar un evento de forma rápida e barata, poder ser. Aquí o objetivo é que uma pareja consiga encontrar todo tipo de soluções para a sua boda, desde o pequeno detalhe hasta a luna de mel, e pode encontrar aqui tudo que são novas tendências, como tu hablaste há pouco, um helicóptero é uma nova tendência para o transporte de los novios, de la iglesia por un paso ou até hasta la iglesia, como queiram. Pero tal e como están as cousas, o helicóptero non poderá estar ao alcance de todos, non, Jorge? Não é muito caro. ¿De cuánto falamos? Es así, yo no ahí tienes que hablar con ellos sobre precios que no voy a hablar, pero yo pienso que no es así muy caro. E que máis novidades inclúe este ano o Salón Vigo Bodas, Jorge? Es así, este año tenemos un desfile, daqui a pouco vai ser un desfile de comuniones, porque nestes últimos tempos, para conseguir aportar más negocio a las empresas presentes, a Feira de Vigo Bodas también está un poco direccionada para a área de las comuniones, bautizos y todo tipo de celebraciones. Y esa es una apuesta también muy fuerte, porque los proveedores son prácticamente los mismos. Muy bien, gracias, Jorge, muy amable. Gracias. Estamos vendo agora mesmo, para que non falte detalle neses eventos, por exemplo, o tema da decoración. Non sei se as parellas, imos preguntarlle se as parellas siguen pedindo algo moi cargado, algo moito máis sinxelo. Moi bons días. Bons días, que tal? Parellas que están a piques de casar, como queren ver decorado ese escenario? Pois a verdade é que cada vez temos parellas moito máis atrevidas, que xa se escapan dos colores clásicos blanco, verde, que bueno, siguen sendo unha opción moi acertada, pero cada vez prefiren cousas moito máis elaboradas. Este ano veñen os fucsias, os rosas, os lilas, malvas, o azul é a tendencia total, e cada vez buscan cousas moito máis diferentes, moito máis arriscadas, cousas que a súa boda sexa especial e que inesquecible, vamos. Seguen levándose as flores, ou a xente que considere que os prezos o mellor pois son bastante elevados optan por unha alternativa? Os precios non son elevados porque sempre hai unha opción para cada parella, para cada presuposto, e hai opcións moi boas que non son caras, a verdade. Cales son as máis baratas, por exemplo, ou prezos que nos podes amosar hoxe aquí? Hoxe aquí, pois mira, temos ramos de buquet de rosa aqua, que é unha das flores máis bonitas para un ramo de noiva, que están desde 90 euros. É un ramo moi bonito, sempre funciona moi ben, é moi demandado ademais, é tendencia ademais, e non é un precio caro. Patricia, moitísimas gracias. A vosotros. Estos son só algunhas ideas, imos quedar por aquí dando outra voltiña, que aínda nos queda por amosar o desfile nun anaquiño, o desfile dos máis cativos vestidos de comunión, e as últimas tecnoloxías para plasmar esa data tan importante, Lorena. Claro que sí, despois volvemos contigo, Bernardo, moitísimas grazas por toda esa información. Traxes de boda, catering, espazos onde celebrar o enlace, todo isto e moito máis podedes atopar esta fin de semana no Salón Nupcial que se celebra no Recinto Feiral de Vigo. La de novo, Bernardo.
Hola de novo, Lorena, pois que lles parece se agora nos centramos un pouquiño no tema do vestiario, parte fundamental nunha boda ou en calquera evento similar? Queremos coñecer e imos preguntar cal é a última tendencia tanto para vestir, Ángel Rodríguez, moi bons días. Buenos días. Tanto para vestir a unha noiva, a un noivo ou mesmo unha madriña, porque vexo que tamén tedes traxes de madriña. Tamén temos traxe de madriña, que este ano van moi ben os colores malvas, e para novias un pouquiño empeza a poñer a pedrería, pero máis ben sencillitos. En novio sigue un pouquiño oscuro, aunque tamén se hai moitos colores, E que tal, os petos, que están preparados para afrontar un traxe como este, por exemplo? Sí, eu creo que están preparados porque verdadeiramente reconocemos que hai crisis, pero que casar hai que casarse. Entonces sempre vai haber un traxe por o precio que quere. Por lo menos en Happy Novias sempre temos o traxe ao precio que le queira. Graciñas, Ángel, moi amable. A ti. Isto falando de vestiario para adultos e para nenos. Como dicíamos ao principio do programa, e o prometido é de veda, acaba de arrancar o desfile de traxes de comunión para cativos e cativas. Por favor, compañeiros, vamos por aquí. E quen, para falar disto, quen mellor que unha experta en deseño e en moda nupcial? Que tal, Celsi? Moi bons días. Buenos días. Contenos un pouquiño a todos os espectadores da revista que estamos vendo agora mesmo. Bueno, ahora mismo estamos viendo uns traxes de arras para acompañar as novias. Un estilo moi moderno, moi, bueno, moi bonito, creo eu, para mí, ¿no? Teñen tablas as modelos, Sí, teñen tablas. Se levan varios anos desfilando, varios anos, empezaron a 2 e 3 anos. As cores son as tradicionais, innovase bastante. A ver, o color depende un pouco da novia ou da madriña. Sempre tratamos de buscar un complemento que vaya adaptado coa madriña ou coa novia, se a novia quere levar algún toque de color. Agora que veñen nenas, sí, Ahora, para nenas. Sí, que nenas de arras, con outros tipos, con outro colorido, moi modernos, moi actualizados. Os lazos non faltan, Celsi. Como? Os lazos non faltan. Os lazos nunca. Un romanticismo da novia, un romanticismo da comunión, era todo esto. Nas cabezas? Nas cabezas ponemos un tocadito adaptado, o peliño da nena, da cara da nena, sempre buscamos sacar lo máis bonito de cada, que son todas preciosas, pero tratamos de buscar lo máis bonito de la. Síntense como pequenas noivas. Síntense como pequenas novias, eso es cierto. Sí. Ahora tamén van a salir nenos, que os nenos tamén van un pouquiño armonizados coas nenas, según buscamos a armonía entre os dous, para que quede, bueno, que vayan unhas novias espectaculares. Se trata de arras, claro. Graciñas, Celsi, moi amable. A ti, a vos. Pois nada, compañeiros, sabedes, estas pequenas noivas que tablas teñen sobre a pasarela. Quedamos por aquí, porque aínda dentro dun anaquiño volvemos a mostrar algún detalle máis en Vigo Bodas 2012, Lorena. Moi ben, pois estamos pendientes daquela. Grazas, Bernardo. Bodas, que é unha cita ineludible para todas aquelas parellas que estean pensando en pasar polo altar. Imos ver que ofrecen logo. Bernardo Montaña, contanos de novo. Hola de novo, Lorena. Pois se hai un anaquiño falábamos de innovación, isto para min, baixo a miña opinión, xa é o máis. Vexan por aquí, saben o que é isto? Pois é un octocópter, pero que non o saiban, o que sería o mesmo, é un helicóptero encargado de tomar imaxes aéreas, imaxes para plasmar ese momento, para plasmar esa data inolvidable, como estas que estamos vendo aquí neste monitor. Non é así, Pablo? Que tal? Moi boas tardes xa. Hola, buenas tardes, sí. Pues sí, la verdad es que con el helicóptero que tenemos, el octocópter, tenemos un ángulo diferente de grabación y bueno, pues utilizamos tanto para bodas como para empresas. Nuestra empresa en Porriño Producciones, desdearriba.es, pueden ver toda la información y es espectacular. Pero non todos os escenarios son válidos, por exemplo, unha igrexa, ou teñen que ser a espazos abertos, ou como é? Estamos haciendo trabajos también con, bueno, pues antiguos conventos en los interiores, pero bueno, en la parte exterior también se destaca bastante y se consiguen unos resultados, la verdad es que excelentes. E o prezo? Son muy económicos. Para una boda estamos cobrando 250 euros y bueno, estamos grabando la salida de los novios, el arroz o los pétalos, queda espectacular al lado del campanario, los pazos, bueno, hay muchas posibilidades. Graciñas, Pablo, moi amable. Gracias a vosotros. Os espectadores da revista terán un descontiño da revista fin de semana, non se encargan un octocópter. Os vamos a cuidar. Graciñas. A vosotros. E falando, o que ofrecen os expositores témolo claro, pero non sei as parellas, se o teñen tan claro, que necesitan, que precisan para esa data tan especial. Imos falar, por exemplo, con esta parella. Hola, que tal? Moi bons días, perdoade.
Que buscades? Tedes todo claro? Vides na procura de ideas? Ides casar en primeiro lugar? Imos casar o 21 de setembro do ano que ven. Dentro dun ano? Sodes previsores? Home, claro, é que senón aquí non tes opción a escoller casi nada. A verdade que casase, moita xente se casa este ano que ven. E iso, por que? A que se debe? Non sei, é iso que está coa crisis, pero non sei, hai moitísimas bodas o ano que ven, así que ou apuramos ou nos quedamos sen algunha cousa. Tras elixido xa? Teño algo visto, algo pensado xa, pero non se pode contar demasiado, que senón pues, derasexar demasiado, non pode Se ser. algún detalliño así que non queredes que falte nese día, cale? Dende pequeniña ti dirías, o mellor pensaches, o día da miña boda non quero que falte o que? Máis que nada material, a miña familia, a súa familia, nosos amigos. Eso sí que a xente que vai ir, é a xente que quero que este, así que aí estaremos. Pois que saia todo ben, moitísimas gracias. Gracias. Ademais de fotografía, moitas ideas temos en Vigo Bodas 2012. E que lles parece se despedimos a conexión con música en directo, como a que nos ofrece este grupo, e que non pode faltar nun enlace, claro que non. Que saiban que Vigo Bodas estará aberto hoxe ata as 9 da noite, Lorena. Pois aquela ainda hai tempo para ir visitala. Moitísimas grazas, Bernardo.